Benvidos á Mesa de Breogán. Hoxe ensinamos como montamos o noso primeiro torneo de Warhammer 40.000. Para colocar todas as ruínas apoyámonos nas plantillas que deseñou Bandua dos diferentes layouts desta edición, retirando a queda da seguinte maneira e non fai falla medir. Logo hai que colocar as ruínas como se foran puzzles, seguindo as indicacións que se nos dan. E por último, levalas ao terreo seguindo as indicacións do despliegue. Sendo este o resultado final, o noso local preparado para o noso primeiro torneo de Warhammer 40.000. É o meu primeiro dia. Como? Eu nunca vi você antes. Talvez seja seu primeiro dia. Pode ir. Trátanse de 3 rondas de 3 horas usando a plataforma BCP para coordinar e con un pequeno parón para xantar. Xogouse a 2000 puntos sin ter en conta o pintado agora de puntuar. E tivemos unha mesa de aprendizaxe onde as persoas que levaban pouco tempo xogando a Warhammer 40.000 podían ir sabendo como son os tempos de xogar nun torneo e repasando as normas básicas, así como os diferentes destacamentos que poden levar. En canto a premios, realizamos un sorteo de 3 vales de desconto en compras superiores a 60 € na tenda Bandua, así como un busto dun ultramarine á persoa que quedou de primeira, unha cuchara de pau impresa en plástico a quen quedou de último e un Stalin impreso en 3D a quen purgou máis uns durante todo o torneo. Ao resto entregámoslles como agasallos uns torques impresos en 3D ou uns anéis do poder. Moitas grazas aos asistentes por acudir e decir que a experiencia de organizar foi completamente satisfactoria e a ver se repetimos. Seguídenos nas redes sociais e está dependentes do que organicemos dende a Mesa de Breogán.